Moitas grazas por estar aquí un ano máis para esta causa tan importante. Estamos agora mesmo nun acto a prol da violencia contra a muller. Hoxe reunímonos con este propósito claro, contundente e de acción colectiva. Por iso tamén quero dar as gracias ao alcalde do Concello do Carballiño, os concelleiros e concelleiras que aquí se atopan, así como o CIN, que é o Centro de Información á Muller do Concello do Carballiño, e tamén as asociacións que nos acompañan e os centros educativos. Para dar comezo a este acto que une todas as voces que estamos hoxe aquí, vamos a comezar ca lectura do manifesto por Silvia Baranda, concelleira de Igualdade, que nos vai a facer esta lectura oficial do manifesto do Concello do Carballiño. Bueno, hoxe estamos a celebrar un día que non se deberá celebrar. Por desgracia, hai que estar aquí e hai que facelo, pero esperemos que non haxa máis mulleres que sufran violencia de xénero. E acto seguido paso a ler o manifesto. Os concellos e as deputacións somos conscientes da urxencia para conseguir que a violencia que aínda sofren as mulleres polo feito de selo deixe de ser estrutural na nosa sociedade. Reafirmámonos no noso compromiso para poñer fin á violencia contra as mulleres, sendo un obxectivo irrenunciable e prioritario. Como parte activa da nosa sociedade, compartimos ese compromiso, como parte do esforzo colectivo imprescindible que ten que transformar as estruturas que seguen a manter o machismo e a desigualdade dende discursos e accións negacionistas. Desgraciadamente, e a pesares dos avances, é evidente o moito que queda aínda por facer. A condena da violencia machista en todas as súas manifestacións e o traballo colectivo na construción dun presente no que ningunha muller sexa vítima desta violencia teñen que reforzarse, dende o compromiso activo que poña fin a esas actitudes patriarcais. 1.284 mulleres asesinadas por homes que eran ou foron as súas parellas dende 2023. 40 mulleres asasinadas no que vai de ano 2024. Máis de 95.000 denuncias presentadas por mulleres vítimas de violencia machista. Unha sociedade democrática e de dereito debe ser incompatible cunha situación de criminalidade constante contra as mulleres. Violencia na que os homes non só acosan, feren ou matan a mulleres. Violencia económica que priva as mulleres da súa independencia económica ao ter que depender de quen as maltrata. Violencia vicaria na que fillos e fillas tamén son vítimas para facer aínda máis dano ás súas nais. Violencia digital das amenazas. Acoso e chantaxe na contorna virtual. Ademais da cousificación das mulleres na pornografía, a que se accede de xeito generalizado dende móviles, tablets e ordenadores. Prostitución pola que mulleres son obrigadas a ser escravas sexuais. Non podemos obviar a violencia que padecen as mulleres de países en situacións de regresión cultural e social, nos que os integrismos relixiosos ademais lles privan dos seus direitos e libertades fundamentais, como en Afganistán, en que as mulleres están recluídas nas súas casas, sen acceso á educación, ao traballo nin a ningunha relación social. Tamén en sociedades occidentais as mulleres que deciden abortar son acosadas e criminalizadas por extremistas que din defender a vida. Nin as situacións extremas de violencia que padecen as mulleres en zonas de conflito armado, sendo obxecto de abusos, violacións e escravitude sexual con total impunidade. Estas atrocidades deben levarnos a reforzar a defensa dos direitos humanos e a protección das vítimas, exixindo respeto, xustiza e reparación. Por iso tamén temos que salientar a Directiva Europea sobre a loita contra a violencia contra as mulleres, que establece medidas para combater a violencia machista e garantir o acceso á xustiza e a protección ás vítimas, obrigando aos Estados membros a reforzar os servizos de atención e apoio, e que aseguren unha axeitada resposta penal tipificando novos delitos como o ciberacoso, e que promovan a cooperación transfronteriza para evitar desprotección. Urxe que se inicie a transposición desta directiva ao noso ordenamento xurídico e normativo en reforzo de atención e a protección ás mulleres vítimas. Todas as administracións, dende o Goberno de España, a Xunta de Galicia, os concellos e as diputacións,
temos que seguir a promover avances na loita contra a violencia machista e a protección das vítimas, incidindo na prevención. Dende a Federación Galega de Municipios e Provincias e tamén dende este Concello, reforzamos o noso compromiso de loita contra a violencia machista, promovendo máis coordinación entre as administracións para que as mulleres vítimas reciban atención e apoio integral, especializado e que cubra todas as súas necesidades. Dende o Municipalismo Galego facemos un chamamento para que se denuncien todas as formas de violencia contra as mulleres. Non pode haber máis silencios cómplices. Xa é tempo de que a vergoña que até agora recaía sobre as vítimas que sofren a violencia cambie de bando e recaia sobre os agresores. Non máis violencia. Agora hai unha persoa daqui do Concello, unha compañeira, Celia, que vos vai a pasar a ler unhas poesías que foron escritas por unha persoa deste pobo, unha persoa moi querida, Manuel Cendón, que por desgracia xa non está con nós. Neste caso está a súa muller, Teresa, acompañándonos aquí. Darlle un forte aplauso a Teresa, moito ánimo. E gracias a Manuel tamén, ali onde este, por deixarnos estas verbas. Hoxe a xente estuda moito, pero o que eu estou a ver é que o utiliza ben pouco o que maltrata a muller. Non hai ningunha razón de que sexan maltratadas. Eu non vexo explicación para estaren discriminadas. Non é fácil denunciar a quen che fai compañía, pero quen pode aguantar cando a cousa é moi seguida? Chegan a separación e deixan abandonada. Voltan con mala intención para diante dos fillos matala. Estando os fillos presentes vendo matar a súa nai, quédalle o recordo sempre do verdugo que é o pai. Isto todo está a pasar nos países adiantados, pero xa estou a pensar que é peor nos atrasados. Vendo eses nenos mamar, chupando esas dúas tetas, que leite lles poden dar esas dúas peles secas. Ese é un grande cautiverio, mal mantidas e arrastradas, e se caen no adulterio, teñen que morrer lapidadas. Porlle fin co mundo unido a esta lacra tan profunda, a min tan só escribilo, estánme os pelos de punta. Cada quen fala o que quere, todos se volven relatos, pero non hai quen arranxe o de sufrir malos tratos. Elas piden a igualdade entre o home e a muller, están dicindo a verdade, e é así como ten que ser. Eu o que podo dicirlles ás que sofren malos tratos, que non deben consentirlles, denuncien todos os casos. Gracias, señor Manuel. Diversos estudios científicos afirman que el cuerpo humano, en el momento de la muerte, sufre una pérdida de peso de unos 21 gramos. No faltan teorías más o menos románticas que apuntan a que eso es precisamente el alma y ese su peso. Esta es la historia de una mujer que, como tantas, sufren malos tratos. La última agresión le provoca un coma y antes de morir, la voz de la vida y de la muerte le consuela. Ninguna mujer tiene dueño. Entre pétalos de rosas busqué su amor y encontré violencia, lo que antes era una flor. Le entregué mi cuerpo, juventud, a cambio de partirme la luz. Dejé de esperar que el perfume de su voz no destilara odio y algo, que sus golpes no dolieran. Dime por qué no he tenido alguien
mi vida echó a dormir, siento que apenas viví. Toma mi mano y duerme, yo soy la voz de la vida y de la muerte, un hola y un adiós. Soñarás caricias sobre un lecho de calma y de luz, y perfumaré tu alma con gotas de paz y amor. Deja de llorar, abrázame, ya todo terminó. La ternura hoy peinará tu piel sobre un arco iris. Hay alguien que te espera. Deja que mimen tu boca los labios del amanecer, que el susurro del dolor se irá y que arde en olvido el ayer, que el placer duerme en tu pecho y con besos anude tu ser, que la amargura y eche a volar. Te espero otra flor, sígueme, te espero otra flor, sígueme. Despídete ya, ya todo terminó. No tengas miedo, él no volverá. La eterna angustia será su condena. Deja que mimen tu boca los besos del amanecer, que el susurro del dolor se irá y que arde en olvido el ayer, que el placer duerme en tu pecho y con besos anude tu ser, que la amargura y eche a volar. Te espero otra flor, sígueme, te espero otra flor, sígueme, te espero otra flor, sígueme. Bueno, eu teñome que sincerar. Os que xa me coñecedes xa sabedes que son característica de contar historias con humor. Pois teño que decir que esta vez non había maneira de facer algo que non fora dende a reflexión de que vamos a facer outra vez aquí. O sea, decir, porque temos que estar aquí outra vez máis na mesma situación, con apenas case cambios, non? Entón, pois a verdade é que se me invadiu o corpo un pouco desa sensación, e sí que é certo que hoxe, pois a miña presentación, que é moi curta sempre, cachiños moi pequenos, lle chamei cousas que non son normais, aínda que nos queiran facer ver que os son. Un nome un pouco longo, non? Pero non son normais, non é normal que teñamos que estar aquí. O sea, se nos vamos a pensar que estamos a facer entre todos, non? Entón, mirade, eu tomeime a liberdade de recopilar pois un par de historias, e ao longo desta presentación vamos a contar un par de historias para facer unha reflexión colectiva, que sexamos todas e todos xuntos quenes fagamos esta reflexión. Entonces vamos a comezar co caso número 1. Empezache a dicir: ai, cariño, non, este vestido mellor non o poñas, que é moi curto. E ti, claro, toda ilusionada, pensas: que lindo, preocúpase por min, non vai a ser que teña frío. Que feito, fagoche un spoiler. Non, eso é control, vale? Ou o clásico: con quen estabas? Chegas feliz a casa, non? E apenas cruzas a porta, comeza o tercer grado.
E quen era ese que estaba no fondo da foto? Ai, non sei, cariño, era unha boda, 300 personas, eu que sei quen era ese do fondo. E soltache. Bueno, pero estabas moi preto do bufé, claro, seguro que o biches. Quen era? Claro, debeulle parecer guapo, sentiuse inferior, non sei que. E logo es fastidiado, Mira, se me cheguei ao bufé, foi polos canapés, non polos homes. Entón, xa estamos vendo que estamos un pouco tolos normalizando este tipo de conductas na casa. Vamos a continuar agora cunha asociación do Carballiño, é a Asociación Aspadisi, que nos vai a traer unha canción. Así que vamos a dar a benvida ca súa canción e un forte aplauso para eles e elas. Non máis violencia, non máis mortes. A violencia é visible, faise visible coa denuncia. Vidas apagadas por outras, voces silenciadas, almas rotas. Queremos un mundo cheo de respeto. Ante o silencio do mundo, a nosa voz é poderosa. Sei unha porta violeta na pared, ao entrar me liberei, como se desplega as velas de un barco. Despertei nun pradiño verde moi lonxe onde aquí. Corrín, berrei, sorrín, sei o que non quero, agora estou a salvo. Moitas gracias por venir a este acto dedicado a todas as mujeres. Ben, vamos a continuar. Entón, chega a primeira bronca forte. E chega o día en que discutides, e iso é normal, pero algo cambia, porque de súpeto berrache. E ti, inmóvil, pensas, berrou porque estaba moi nervioso, eso non volve pasar. Pero pasa. E non só pasa, senón que empeora. Porque logo son insultos. Estás tola. Eso son cousas túas. Eso son paranoias. Estás te paranoiando. Se non fora eu, quen te iba a querer? E despois desa humillación, pídeche perdón, chorando, está super arrepentido, estáche dicindo que che quere. E así vai o ciclo. Ata que rompe a seguinte barreira, que xa todas coñecemos, por eso estamos aquí. Ben, pois non, unha vez máis, isto tampouco é normal. Deixemos de normalizalo. Vamos a continuar con as Difica, que tamén debe andar por aquí. Sí? Vale, pois, se queredes achegarvos. A violencia contra as mulleres e as nenas é a máxima expresión de discriminación e opresión de xénero que sofre a metade da poboación mundial, constituindo unha violación dos nosos dereitos humanos. Este ano queremos centrarnos na violencia de xénero digital, unha forma de violencia que traslada as agresións verbais e psicolóxicas do mundo físico ao entorno virtual, onde se reproduce, perpetúa e amplifica baixo paraugas do anonimato. O auxe e desenvolvemento das TIC, tecnoloxía da información e as comunicacións, supuxeron unha revolución na forma de relacionarnos, favorecendo o intercambio de coñecemento e a busca de información. Pero, paralelamente, deron lugar ás novas formas de violencia e vulnerabilidade ás que están máis expostas as mulleres e nenas con discapacidade.
Segundo o informe, as mulleres novas e o acoso nas redes sociais do Instituto de Muller de 2022, o 79,8% das mozas sufriron agresións ou acoso nas redes sociais. O 43,5% foi insultado, ameazado ou recibeu mensaxes ferintes. O 45,7% das mozas entre 16 e 24 anos recoñecen sentirse ofendidas, humilladas, intimidadas, acosadas e ou agredidas nalgún momento mediante redes sociais. E o 44,3% recibiu fotos ou comentarios sexualmente explícitos non solicitados. Todo isto ten importantes consecuencias a nivel sociosanitario, político, económico e de seguridade para as mulleres e nenas, así como para as súas familias. As mulleres que sofren violencia adoitan autocensurarse para evitar ser o branco deste tipo de delitos. Este feito tradúcese nunha diminución da súa participación na vida pública. Según o dato recollido no informe do Observatorio Nacional de Tecnoloxía e Sociedade, o 54% das mulleres que sufriron acoso a través das redes sociales sufriron ataques de pánico, ansiedade e estrés. E o 42% das nenas e mulleres novas que sufriron acoso en línea mostraron estrés emocional, baixa autoestima e pérdida de confianza. A educación digital é o fundamental para limitar este tipo de violencia, poñer límites e coñecer as canles de denuncia dos delitos que se producen na contorno digital. Pero non podemos obviar a responsabilidade da administración pública e cando implantación dos protocolos de seguros de denuncia e o apoio e amparo da sociedade de acceso efectivo da xusticia. Ben, pois a historia continúa, como non iba a ser de outra maneira, claro. E como continúa? Pois ca violencia física. Entón, ese día, tras meses ou anos, dá o primeiro golpe. Non fai falta que sexa un puñazo. Pode ser un empurrón, pode ser un tirón do brazo, un lanzamento de algo contra a parede, enfadado. E ti inda o defendes e pensas, bueno, non foi pa tanto, eu tamén o provoquei, o incitei. Non, amiga, nada xustifica que alguén che poña unha man enriba e menos que en di quererte. Porque ese primeiro golpe só é un aviso. Logo veñen os segundos, os terceiros e un día pode que non haxa tempo para máis. Deixemos de normalizalo. Non é normal, aínda que nos queiran facer ver que sí. E vamos a continuar con os compañeiros e compañeira de Cruz Vermella. Con motivo do Día Nacional da Eliminación de Violencia contra a Muller, desde Cruz Roxa queremos pronunciarnos firmemente en contra de calquera violencia en calquera das súas formas. É reivindicar a necesidade inmediata de terminar con todas as violencias que se exercen contra as mulleres. Para comenzar, queremos lembrar que a violencia de xénero é aquela que se exerce sobre as mulleres polo mero feito de ser mulleres. Baseados nunha situación de desigualdade e no marco de relacións de dominación dos homes sobre as mulleres. Todas as situacións de violencia, sexa psicolóxica, verbal, física, económica ou de calquera forma, deixan unha fonda pegada nas mulleres, cicatrices ás veces visibles e outras ocultas, mas sempre dolorosas. O dano afecta transversalmente o entorno persoal e familiar e a sociedade no seu conxunto. Estes actos cruéis e sen sentido afectannos a todas as persoas.
Hoxe queremos facer visible esa violencia, porque as consecuencias da violencia non queda a corto prazo, senón que tamén teñen un importante impacto na saúde mental a longo plazo. Só coa implicación de todas e todos conseguiremos ser as relacións de igualdade baseadas no respeto. A educación é a nosa gran aliada para frear esta lacra social. Conxuntamente, entidades sociales, administracións públicas, forzas de seguridade e ciudadanía en xeral, debemos seguir percorrendo o camiño cara a unha sociedade libre de violencia. Unha sociedade onde as mulleres poidan vivir sen temor e a violencia de xénero sexa algo do pasado. Por todas elas, por todas nós, hoxe decimos con voz propia, alto e claro, non á violencia contra as mulleres. Ben, pois chegados xa a este punto da historia, empezan as preguntas, non? O entorno social. O que vimos sendo que non estamos involucrados dentro dese núcleo familiar no que hai este problema, non? Entonces, empezan as preguntas de por que non denuncias? Que fácil, tía. O sea, pois mira, igual non denuncian porque teñen medo, porque despois de cada golpe pois ven o ollar da persoa que din querelas e pensan, se fago algo isto vai a ser peor. Igual non denuncian porque as fixeron creer que están soas, que non valen para nada elas soas, porque cada vez que intentaron contarlo a alguén lles dixeron, ti aguanta, neniña, ti aguanta, que sempre volven ao rego. Igual non denuncia porque teñen fillos e fillas que queren protexer, porque tamén non van poder manter os seus nenos, ou mellor, porque dependen deles económicamente. Ou peor, que lles quite os pequenos, porque a veces tamén pasa. Está tola, é drogadicta. Sempre hai unha excusa para joderlle a vida a unha muller. Así, falando un pouco en plata. Ou que nos topamos a veces, ves a unha amiga, a un familiar cansada, demacrada, agotada, agobiada. Dicía a compañeira fai un momento que hai moitos episodios de ansiedade, ataques de pánico, moitas mulleres en apuros que o levan polo calado. Que acontece? Que sempre van a dicir, non, estou ben, non me pasa nada, todo está ben, sí, todo normal. E sabedes que é isto? Por último, esta anécdota que vos vou a contar, e é unha síndrome da rá fervida. Non sei se vos sona este síndrome, non? Pois imaginadesvos que somos unha rá. Somos unha rá e temos unha pota chea de auga. Se nós vemos que esa auga está fervendo, se saltamos a auga, queimámonos, entonces salimos escopeteados. Porque xa estamos vendo os dentes ao lobo. Isto pode facer con moitos símiles diferentes, non? Se o lobo ensinara os dentes de entrada, xa non lle tiñas que descubrir que ven sendo un lobo, non? Pois isto é un pouco igual. A rá detecta que a auga está quente e escapa. Pero que pasa se a auga está fría? Ela métese na pota, préndeselle lume por debaixo, empeza a ferver, a rá vaise dormindo, e cando se dá conta, está morta. Anda diciendo tu madre que tú la reina mereces. A ti quien che dixo que ti era lo rey, te lo digo por ley. Non mandes esos berros ao aire, que ninguén a mí me reste. Subiches a cima para verme caer, mas xa ti podes ver. Non quero que ninguén me salve, o canto xa levo poder. Soiña eu tiro pra diante, escollinte por puro querer. Amor mío del alma, como no vienes a cumplir palabra que dada tienes, que dada tienes, que dada tienes. Amor mío del alma, como no vienes. Amor mío del alma, como no vienes a cumplir palabra que dada tienes, que dada tienes, que dada tienes. Amor mío del alma, como no vienes. Amor mío del alma, como no vienes a cumplir palabra que dada tienes, que dada tienes, que dada tienes. Amor mío del alma, como no vienes.
momento de que me libere con él. Fuxo das vaguas que amarren de tu pena traicionera, porque xo basta non verme crecer se non sabes perder. Non quero que ninguén me salve, o canto xa levo poder. Soliña eu tiro pra diante, escollite por puro querer. Atopei o que repara, cando cora dixo non dou máis. Quixeches tapiar portas, mais eu encontrei ventas. Neno, ven aquí e dispara, que unha máis será tradicional. Tornei as tuas balas por xoias, pero será collina lanza, sempre diana, mando na caza, xa non escapa. Chegou pedindo perdón, chegou pedindo mandino de bolsa. Chegou pedindo perdón, chegou pedindo mandino de bolsa. Chegou pedindo perdón, chegou pedindo mandino de bolsa. María pensó que el amor era un mandamiento de dos, y esperando el primer beso se hace vieja ante el espejo y limpia su llanto, maquilla sus heridas y se le va la vida. Recuerda la primera vez que le juró que fue sin querer, y en los hijos que vivieron prisioneros de su miedo. María soñaba con ser la princesa de los cabellos de oro y la boca de fresa. María se fue una mañana, María sin decir nada. María ya no tiene miedo, María empieza de nuevo. María, yo te necesito. María escapó de sus gritos, se ve de las calles. María, ella nunca dice que no, es la esclava de su Señor. Ella siempre lo perdona, a sus pies sobre la luna. Su patria es su casa, su mundo la cocina, y se le viene encima. Un día dejó el corazón abandonado en su colchón, solo piensa al ver su cuerpo, ay, del quinto mandamiento. María no tiene color en la sangre, María se apaga y no lo sabe nadie. María se fue una mañana, María sin decir nada. María ya no tiene miedo, María empieza de nuevo. María, yo te necesito. María escapó de sus gritos, se ve de las calles. María, María se fue una mañana, María sin decir nada. María ya no tiene miedo, María empieza de nuevo. María, yo te necesito. María escapó de sus gritos, se ve de las calles. María, María, María pensó que el amor era un mandamiento de dos.
Ben, pois agora xa quero lanzar unha pregunta. E sí que é certo que toda esta parte inicial ata o final das presentacións de todas as asociacións do Concello do Carballiño estaba tamén un pouco dirixido a esa mocidade que vemos aí ao fondo, que hai nenas, nenos, hai adolescentes que están nun punto no que aínda poden prever que acontezan cousas deste tipo como as que estamos escoitando hoxe, non? Entonces eu quero lanzar unha pregunta que seguramente moitos e moitas das que estades aquí xa sabedes responder, pero que papel xoga a educación en previr a violencia machista, non? E é que, claro, é a clave para desmontar os estereotipos de xénero e amosar o respeto xa dende a infancia. É por iso que vamos a comezar xa ca parte do acto na que participan os colexios e centros educativos da zona do Carballiño. Así, vamos a dar benvida ao Vila de Arenteiro, que nos trae aí a unhas rapazas moi guapas e un neno chulísimo. Como ben dicía Chus, a labor dos centros educativos na prevención da violencia, de todos os tipos de violencia é fundamental. Nos no Colexio Vila de Arenteiro consideramos que hai moitas maneiras de ensinar, unha delas a través dos contos, o que para algúns lle parecía moi infantil, o mellor diredes, é moi infantil, pois veredes que ten moita esencia este conto que se chama Son somiña de Raquel Díaz Reguera. Como todos os xoves, a ratiña foi cear coa súa pandilla. Os seus amigos e amigas notaron na serie algo tristeira e apagada. Miraba o reloxo como se tivera presa de que pasaron os minutos. Unha semana antes, a ratiña mudárase a unha bonita rateira xunto a Ratiño. Estaba tan ilusionada. Sin embargo, esa noite non parecía feliz. Atopaste ben, ratiña? Estás nerviosa? É que quero chegar pronto a casa antes de que Ratiño se preocupe por min. Aquel xoves, a ratiña chegou a toda presa. O Ratiño esperaba na casa en silencio. Non chegar moi tarde. Escoitou ela nada máis pechar a porta e, sen pensalo, pediu disculpas aínda que non sabía moi ben por que as pedía. O Ratiño esquivou cun bufo o bico que a ratiña lle iba a dar. Pasaban os días e a ratiña e o Ratiño ían e viñan e unha vez na casa compartían edredón, mesa e máis dunha discusión que el sempre zanxaba dicindo: non ves que o fago todo por ti? É que te quero tanto, ratiña, dime que eres só miña. E a ratiña disimulaba, pero nada era como que ela se imaginara. Unha mañá, o Ratiño chegou cun agasallo. Que é? Preguntou a ratiña entusiasmada mentras o desenvolvía. Un libro de cociña, dixo extrañada. Pero se a mí non me gusta cociñar. Como que non? A todas as ratiñas lle gusta cociñar. Dicindo isto, arrancoulle o libro das mans. A ratiña sentiu que a percorría un calafrío. Aquela mirada do Ratiño non parecía dun rato, tiña un brillo distinto. Uns días despois, a ratiña sorprendeu ao Ratiño co seu móvil nas mans. Estás mirando as miñas mensaxes? Preguntou. Acaso tes algo que ocultarme? Contestou el. Non, dixo a ratiña, pero... Cortou el en seco soltando o móvil. A ratiña volveu a estremecerse. Aqueles bigotes de rato non parecían os dun rato. Aquel xoves, as amigas e amigos da ratiña quedáronse esperando. Ela non chegou á súa cita semanal. Xusto antes da sobremesa, sonou o teléfono. É a ratiña, que non puido vir, que xa nos verá o próximo xoves. Que raro, pensaron. Pero ninguén dixo nada. Pasaban os días e a ratiña e o Ratiño ían e viñan. Unha vez na casa compartían edredón, mesa e charla e máis dunha discusión.
nas que ela se facía máis e máis pequena, e el repetía: é que te quero tanto, ratiña, non podo vivir sin ti, dime que és só miña. E a ratiña disculpábao, pero a realidade era que as cousas non eran como ela as imaginara. Unha tarde, o ratiño chegou cun paquete para a ratiña. Outro agasallo, que é? Preguntou ansiosa mentras o desenvolvía. Un camisón, dixo extrañada. Sí, xa podes tirar ese pixama tan feo. O meu pixama de franela? Pero se a mí me encanta, que é tan quentiño, respondiu a ratiña apenada. Non queres estar guapa para mí? Preguntou o rato e marchou deixándoa coa palabra na boca. A ratiña asustouse ao velo saír por a porta. Como podía ser? Por debaixo da súa chaqueta asomaba o seu rabo, pero aquel rabo non parecía dun rato. Volvía a ser xoves e a ratiña estaba no baño arreglándose cando o rato entrou, quedouse mirándoa. Non te estás pintando demasiado. Con quen quedaches? Ese carmín de beizos tan vermello? Non xovira antes. A ratiña non puido evitar avergoñarse e, sen pensalo, borrou o carmín da boca, aínda que no fondo non sabía moi ben por que o facía. Sobresaltouse mentras o ratiño se alonxaba. Sen dúbida, era un maullido o que escoitara ás súas costas. Aquela noite, a ratiña non acudiu á súa cita. Ninguén sabía nada dela en toda a semana. As súas amigas e amigos pensaban: temos que facer algo para axudala. Pasaban os días e a ratiña e o rato ían e viñan. Unha vez na casa compartían silencios e unhas discusións nas que ela se facía máis e máis pequena. A ratiña empezou a sentir un estrano temor cada vez que as súas palabras ou a súa actitude disculpaban o ratiño. E o ratiño enfadábase por calquera cousa. E calquera cousa era culpa da ratiña. O medo ocupou o lugar da alegría, que antes brillaba no sorriso, agora desdibuixado da ratiña. A ratiña ultimamente non collía o teléfono, pero eran tan insistentes as chamadas das súas amigas e amigos que rematou por contestar algunhas delas. É que o ratiño non lle gusta que vai ao cine con ninguén. Ponse celoso, porque me quere, non pode vivir sin min. Pero é que non lle gusta que me vista como se fora unha ratiña presumida. Pero eu sei que o di porque me quere. É que non o entendedes, todo é porque me quere. Eso non é amor, díxolle taxantemente unha das súas amigas a última vez que falou con ela. Pero a ratiña colgou o teléfono enfadada e dende entón non volveran a responder as súas chamadas, nin as súas, nin as de ninguén. Era sábado e a ratiña espertara contenta, dormira moi ben. E iso que en algún momento pareceulle escoitar que o ratiño ronroneaba. Preparou un almorzo suculento, serviu a mesa. O ratiño lambía un anaco de queixo mentras ela lle contaba que ascenderan no traballo. Que farías ti para conseguilo? Dixo el con ton acusador. A ratiña encolleuse como un animal asustado cando lle pareceu ver que debaixo dos bigotes do rato asomaban uns puntiagudos colmillos. Sen embargo, a ratiña atreveuse a contestar enfadada: conseguino porque eu son boa no meu traballo. E o rato mirouna cuns ollos descoñecidos. Xa mo imagino, maullou. Non crees que deberías comer menos queixo? Estás te pondo gorda. A ratiña sentiu que lle faltaba o aire cando notou as gadoupas do rato sobre a súa man. Como podería ser? Eran unhas afiadas unllas de gato. Pero esta vez o medo non a paralizou como outras veces. Decidida, corriu cara á porta e conseguiu escapar. Para entón, o rato era un gato, coa pelaxe erizada, seguramente sempre o fora. Unha vez fora da escuridade desas 4 paredes, a ratiña quixo correr, pero estaba aturdida. A luz exterior e as súas propias vaguas nublaban a vista. Entón berrou tan alto como puido: non son túa, nin de ninguén.
Son só miña. A ratiña abriu os ollos. Aínda tremaba cando comezou a camiñar sen rumbo. O seu corazón recuperou o alento e pararon as bágoas. Soubo que aquel día era o primeiro dunha vida nova. Só podía ser mellor que a que deixara atrás. Agora dábase conta do que sempre soubera, é que cando alguén te quere, non te anula, non te aílla, non che berra, non te fai sentir máis pequena, non te controla e, por suposto, non che dá medo. A ratiña despertara do pesadelo. Agora dábase conta tamén de que non estaba soa, nunca estivera. Quen a quería, esperábana coas mans tendidas. Respirou moi fondo, convencida de que algún día, aínda lexano, o medo remataría por irse, e agora sí. A ratiña levantou a cara e díxose a si mesma, pronunciando detidamente cada palabra. Eu son só miña, sempre. Gracias. Había unha vez un pobo chamado Arcoíris, donde as flores medraban en cores brillantes e as mariposas revoloteaban felices dun lado para outro. Ali vivía unha nena chamada Lúa, quen amaba coidar o xardín da súa avoa. O xardín estaba cheo de mariposas de todas as cores, pero Lúa tiña unha mariposa favorita e púxolle de nome Esperanza. Cada mañá, Lúa corría ao xardín para falar con ela e contarlle os seus soños. Esperanza sempre escoitaba e parecía entendela. Batía as súas ás, moi suavemente. Hoy serás mi esclava en el cuarto de un motel. Cuando tan solo suena pam, pam, pam. Gracias al maltrato se puso bella. Tan dentro que sienta hasta el esqueleto. Estoy enamorado de 4 babies, siempre me dan lo que quiero, chingan cuando yo les digo y ninguna pone pero. Te escupo en la boca, te jalo el pelo, te doy con el bicho y con el lelo en el jet privado. Un polvo en el cielo, hoy quiero una puta, una modelo. Mentres os nosos gobernos deseñan políticas de igualdade para que homes e mulleres teñan as mesmas oportunidades e dereitos, mentres as nosas familias nos educan en medrar xuntos e compartir responsabilidades, mentres os nosos educadores nos axudan a converternos en boas persoas que denuncian o maltrato e acollen os débiles e diferentes, nós cantamos, bailamos e coreamos letras que degradan a muller, a someten e a converten en un ser inferior. Cantantes e compositores ocupan os primeiros postos na lista de supervendas e secuestran as nosas conciencias en contra da muller libre, empoderada e feliz. A revolución é agora. Comeza por despertar corazóns e conciencias. E seguir bailando. Bailando moito. Conscientes do que cantamos. A revolución é agora. Un día Lúa comezou a notar que a súa veciña, a señora Rosa, xa non saía tanto como antes. Rosa sempre había sido alegre, pero agora parecía triste e asustada. Lúa escoitou unha discusión entre Rosa e o seu esposo e, aunque non entendía moi ben, notou que Rosa choraba moito. Esa noite Lúa contoulle a súa avoa o que viu e o que escoitou. A avoa, con voz seria pero amable, explicoulle que a veces as persoas viven cousas diferentes nas súas casas e que ninguén merece ser tratado con gritos ou golpes. Ben, vamos a escoitar o que nos teñen preparados desde o Centro Calvo Sotelo da Uceira. Que se acheguen ata aquí, un forte aplauso. Emocións feridas. Non freses latexos do meu corazón. Non me peches a porta a liberdade. As túas verbas de aceiro afogan a miña ledicia. Deixa que un sopro de aire dilúa a anguria que me encadea. Que ninguén te leve ao universo das bágoas. Que nunca devezan as túas gañas de vivir. Que a sombra do medo non envolva a túa vida. Que o silencio non sexa a túa resposta cando fuxa a dignidade. Que sempre haxe un horizonte onde mirar.
Con este manifesto queremos expresar que todos e todas debemos plantar cara á violencia machista que empobrece a nosa sociedade. Os malos tratos é un problema social que combate coa tolerancia cero. A violencia de xénero constitúe unha lacra de carácter mundial, un atentado contra os dereitos humanos e a dignidade das persoas. A loita contra a violencia de xénero é unha tarefa común. Hai que xuntar esforzos e compromisos se queremos que desapareza. Deste xeito, asumimos o noso obxectivo persoal de loita contra todo tipo de violencia, denunciando as agresións, apoiando as víctimas, non permanecendo en silencio e transmitindo respeto e igualdade entre homes e mulleres e defendendo unha sociedade xusta e igualitaria. Manifesto de CEI Plurilingüe do Calvo Sotelo elaborado por Mari Carmen do Campo Novoa, compañeira e mestra xubilada. Pois a avoa de Lúa explicoulle algo moi importante e díxolle: o respeto é como coidar as mariposas. Se as tratas con cariño, voan felices, pero se as maltratas, se asustan e desaparecen. Lúa comprendeu entonces que o que pasaba na casa de Rosa non era xusto e decidiu dibuixar unha tarxeta chea de mariposas para Rosa cunha mensaxe que dicía: eres forte e valiosa e mereces voar libre. Coa axuda da súa avoa tamén falaron con outras veciñas para buscar formas de axudala. E agora vamos a continuar co Centro Chamoso Lamas, que nos traen, si non recordo mal, un rap. Ni máis ni menos. Un aplauso. Sé que no le gusto a tus padres, pero ellos que saben, no eres tan pequeña y yo no soy tan grande. Te he demostrado que te quiero durante este tiempo. Acepta mi anillo, cásate conmigo. Es precioso, claro que acepto mi vida. Me haces tan feliz, sé que eres mía. Estabas destinada a mí, lo supe desde el primer día. Abrázame, comparte mi alegría. Así comenzó el cuento de hadas, ramos de flores, bombones, paseos y dulces miradas. Lo que opinen los demás no vale nada. Un hombre bueno mantiene a una mujer enamorada. Los días pasan como en una fábula, vestido de novias, lista de boda, planes, nueva casa. Ella es la reina, ella es el ama, ella le ama, ella le aguanta. Quizás no deberías beber tanto. ¿Me estás llamando borracho? No, claro. Bueno, pues cállate, mujer, que yo sé bien lo que hago. Anda, sube al coche y borra esa cara de inmediato. Claro. Ella y él se casan, el tiempo pasa, una llamada. Mamá, estoy embarazada. No hay mayor motivo para ser feliz que un niño. Él lo celebra saliendo con sus amigos. ¿Dónde has estado? Me tenías muy preocupada. No empieces. ¿Por qué no coges mis llamadas? No empieces. Es que siempre me dejas sola en casa y vuelves a las tantas. Además, ¿hueles a colonia barata? ¡Calla! El primer golpe fue el peor. No tanto por el dolor como por el shock de la situación. Esa noche él duerme en el sofá, ella no duerme nada. Sueños rotos, lágrimas en la almohada. ¿Quién iba a decir que sería así? El final del cuento de hadas. Todo iba bien hasta que llegó. El final del cuento de hadas. Nunca pensó que podría pasar. El final del cuento de hadas. A otra ella le tocó vivir. El final del cuento de hadas. Perdóname por lo de ayer, no sé qué pasó, es que... No sé, es el estrés del trabajo, el cansancio, estaba un poco borracho. Perdóname, lo siento, sabes que te amo. Tras unos días ella recuerda el tema como si fuera una lejana pesadilla. Pensó en contarlo a sus amigas, pero no lo entenderían. Además son cosas de familia. Él me quiere, esas cosas pasan. Y es verdad que a veces soy un poco bocazas. Nace el bebé, una pequeña preciosa, pero él quería un niño y echa la culpa a su esposa. Lo haces todo mal y estás gorda. ¿Cómo pretendes que no me vaya con otras? Pero nada, todo el día en casa acumulando grasas. ¿Y no eres capaz de tener la cena preparada? Calla, calla, mira, no me obligues a que lo haga. Calla, te avisé, ahora habla, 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 habla. Esta vez no se supo controlar. Ella acaba en el hospital. Tras 3 días por fin escucha a sus amigas y denuncia a la policía su tortura. La vida vuelve a sonreírle poco a poco. Ella y la niña rehacen sus vidas casi del todo. Un nuevo chico, un nuevo trabajo.
un nuevo futuro en un nuevo barrio. Pero el papel de un juez no es suficiente para detener a él, y un día de vuelta al portal, él la espera con un puñal y le acuchilla 12 veces. Fue el final del cuento de hadas, un cuento real que se cuenta en cada ciudad, cada semana. Es la nueva plaga, es el final del cuento de hadas. ¿Quién le iba a decir que sería así el final del cuento de hadas? Todo iba bien hasta que llegó el final del cuento de hadas. Nunca pensó que podría pasar el final del cuento de hadas. A otra ella le tocó vivir el final del cuento de hadas. Porque vaya interpretación que nos acaban de facer os rapaces e rapazas do Chamoso. Ben, pois vamos a rematar esta historia. Co tempo, Rosa foi atopando a forza para falar con outras persoas que a podían axudar. Un día mudouse a un lugar onde se sentía máis segura e feliz, aínda que non foi fácil. Rosa comezou a sorrir novamente e a coidar un pequeno xardín cheo de flores, que recordaban que esa era a súa nova liberdade. Lúa visitaba a Rosa a meudo e xuntas coidaban esas mariposas. Para rematar, hoy es número 1 do Carballiño. Olá, bons días a todos e todas. Hoxe o alunado de quarto D estamos aqui representando o nosso instituto. O número 1, para reivindicar a eliminación da violencia de xénero. Nos queremos achegarmos neste acto o noso graciño de area. Imos a vosarmos un video e leeremos un breve manifesto redactado por todo o grupo. Este ano decidimos centrar a nosa atención na presencia da violencia cara ás mulleres nas redes sociais. Todos os comentarios, publicacións e letras de cancións que veredes no vídeo están en internet e son únicamente unha pequena mostra, porque hai moitísimos máis, e isto tamén é violencia. A violencia física deixa marcas que se ven, pero co tempo poden acabar desaparecendo. Isto non ocorre cando a violencia é psíquica, porque as marcas ou cicatrices tardan moito en desaparecer, ou nunca o fan. Normalmente non lle damos tanta importancia a publicacións, comentarios, conductas, porque non as entendemos como violentas e vémolas inofensivas. Pero son exemplos de violencia porque denigran e rebaixan as mulleres. Debemos pensar moi ben os contidos que publicamos nas redes sociais, porque todo o que digamos ou publiquemos podese converter en nun acto de violencia digital, chegando incluso á morte, como no caso da cantante coreana Sully. Tristemente existen moitos casos semellantes a este. En conclusión, queremos manifestar o noso rexeitamento a calquer tipo de violencia e seguir aprendendo a recoñecer actitudes, conductas, comentarios que conteñen mensaxes violentos cara ás mulleres e construir así un mundo máis igualitario e xusto. Moitas grazas pola vosa atención.
Ben, pois isto é un pouco que nos traían dende o IES número 1 e igual que Lúa aprendeu que todos podemos axudar as persoas que o precisan, non? Pois nós que podemos facer? Pois facer un pouco mesmo. Temos que estar aí, temos que axudar, temos que escoitar, temos que non xulgar, temos que apoiar, temos que acompañar e axudar a denunciar. Hoxe creo que temos todos isto moi presente, moi claro. Xa para finalizar, María e Lorena nos van a tocar unha canción e acto seguido vamos a poñer o vídeo que se fixo dende o Centro de Información á Muller con Clara Vázquez, que unha persoa que lle teñen de feito dende o Centro de Información á Muller moito cariño e tamén por acompañalas moito en todos os actos durante moitos anos. Así que xa vamos a finalizar con isto, nos despedimos, moitas grazas a todos e todas por estar aquí. Nadie puede guardar todo el agua del mar en un vaso de cristal. ¿Cuántas gotas tienes que dejar caer hasta ver la marea crecer? ¿Cuántas veces te ha hecho callar? Esta no es manera de vivir. ¿Cuántas lágrimas puedes guardar en tu vaso de cristal? Si tienes miedo, si estás sufriendo, tienes que gritar. Salir corriendo. ¿Cuántos golpes dan las olas a lo largo del día en las rocas? ¿Cuántas veces tienes que pescar para hacer un desierto del fondo del mar? ¿Cuántas veces te ha hecho callar? ¿Cuánto tiempo crees que aguantarás? ¿Cuántas lágrimas vas a guardar en tu vaso de cristal? Si tienes miedo, si estás sufriendo, tienes que gritar, salir corriendo. Por favor, si queréis y la sabéis, la cantáis al final todos juntos, ¿vale? Si tienes miedo, si estás sufriendo, tienes que gritar, salir corriendo. Si tienes miedo, si estás sufriendo, tienes que gritar, salir corriendo. Por desgracia, sigue sendo unha lacra da nosa sociedade. Por desgraza, todos os anos temos un acto reivindicativo no Concello de Carballiño
que está levado a cabo por diferentes organizacións. A miña pregunta é sempre a mesma. Que está pasando? Por qué? Por que cada ano lle damos voltas a isto, preparamos actividades, preparamos coreografías con múltiples ideas e non conseguimos absolutamente nada? Por que non podemos rematar coa violencia de xénero para sempre? Que por que non podemos rematar coa violencia de xénero para sempre? Que boa pregunta, Uxío. Pero sabes cal é o problema desa pregunta? Que non ten resposta. Pero ano a ano se presentan os mesmos casos ou máis, as mesmas situacións ou máis. A que é incrible? Cando nós dende o colexio, a que vos ensinamos? Ensinámosvos a non ser violentos, nin coas mulleres, obviamente, nin con ninguén da sociedade. Que é o que está pasando? Que é o que non funciona? Vedes algunha diferenza entre unha muller e un home nesta aula? Non. Pois así debería ser en toda a sociedade. Dende Servicios Sociais do Concello de Carballiño vimos traballando dende fai anos pola igualdade entre mulleres e homes. Aquí temos un equipo de xente traballando por esa igualdade. Desde aquí animamos a todos os que precisen esa axuda que non dubiden, que veñan e que se acerquen. Aprendamos desde os colexios, desde os fogares, a palabra igualdade e así conseguiremos entre todos que non haxa máis violencia de xénero. Por desgraza, na Policía Local seguimos recibindo demasiadas denuncias e casos de violencia de xénero e o peor é que só son a punta de iceberg porque moitos casos nin se denuncian. Así que dende aquí queremos facer un chamamento a todas esas mulleres. Non, non estás soa. Non, non és a única que sofre. E non tes por que aguantar esa situación. Así que pide axuda e verás que unha vida mellor si é posible. Queremos que nunca máis morra outra muller. Queremos que non morra unha muller por culpa de calquera tipo de violencia.